porque la música y la luz van a vivir en Vigo en el árbol. In our Christmas time. Agachar a pobreza dos servicios sociais, das miserias que hai. Cando vas a pedir unha axuda para unha luz, para un aluguer, elas levan o trámite, pero imposible, non dan. Teñen milleiros de peticións e o alcalde, pois bueno, disfrázache de pagache un recibo da luz e dache como un agasallo de Navidade. Iso non pode ser para a cidade de Vigo. Hai moita pobreza en Vigo para que se derroche desa maneira tan grande os semellantes despropósitos que ten o noso alcalde. O sea, que se gasta 1 millón aí precisamente nestas datas. A xente necesita quentarse. Hai necesidade de luz. Hai unha pobreza enerxética de luz aquí en Vigo moi grande. Hai unha pobreza a todos os niveis, hai unha pobreza de habitacional, de xente, hai unha pobreza para o albergue. Os albergues teñen de 10 días, os 10 días mandante fora. Non podes máis. Isto ten que organizar certas cousas para que non se... Isto non ten sentido o que está facendo este home últimamente ca nosa cidade. So, we are going to listen just Happy Christmas de John Lennon, with the light, with the music. Very welcome everybody here. Música y luz.